A miña patria natural é Galiza. Amo-a fervorosamente. Xamais a traizoaría, aínda que me concedesen séculos para vivir. Adoro-a máis alá da miña morte. Se o tribunal entende que por este amor entrañável debe serme aplicada a pena de morte, recibireina como un sacrificio máis por ela. Fixen canto puiden por Galiza e faría máis se puidese. Se non podo, até me gustaría morrer pola miña patria. Baixo a súa bandeira, desexo ser enterrado. Con estas palabras dirixiuse Alexandre Bóveda ao tribunal que indigna e injustamente o xulgaba. Un tribunal que era estenografía pseudo-legal para xustificar o asasinato de todos os que se significaran polo seu amor a Galiza. A comezar por aqueles que tiveran un papel preponderante na construción da soberanía que, sen recibir este nome, comezou naquel primeiro cuarto do século XX e grazas ao cal, hoxe estamos aquí, de novo, tentando continuar a súa tarefa. Tamén nos amamos a nosa terra e ese amor é o que hoxe nos trae aquí, a acender o facho da memoria de Bóveda, porque acreditamos nas palabras de Castelao na Alba de Gloria. Bóveda terá que ser, nun mañá próximo lonxano, a bandeira da nosa redención. Bóveda formaba parte dunha xeración única para a historia de Galiza. Cada vez que me achego os seus escritos, cada vez que comprobo a impetuosidade e o radicalismo de Manuel Antonio, a serenidade e a contundencia de Vitoriano Taibo, a creatividade e a intelixencia de Castelao, ratifícome na miña admiración por eles. Foron unha xeración non fundamental, imprescindível para a nosa existencia. Non seríamos o que somos sen a súa obra e o seu traballo. Por iso considero que temos a responsabilidade de continuar o seu proxecto, a obriga moral de nos entregar como eles se entregaron, atempoñendo sempre o amor a Galiza, para camiñarmos a senda que iniciaron. Pensaron, escribiron, actuaron, entregaron a vida mesmo, para que nos herdásemos unha terra que comezase a ser recoñecida como nación. Sabía Bóveda cando se entregaba totalmente a campaña en prol do Estatuto, ou Castelao cando teimou até que foi aprobado polas Cortes, que serían feitos decisivos para recuperarmos a loita polo autogoberno anos despois? Tal vez sí. Do mesmo xeito que nós seguimos loitando pola soberanía, porque sabemos, como sabía Bóveda, que só acadando soberanía plena poderemos xestionar mellor os nosos recursos financeiros, pesqueiros, enerxéticos, crear traballo no noso país, xerar riqueza para Galiza. Porque o colonialismo persiste. 2000 anos despois volven os dominadores de sempre e estenden o seu imperio nas nosas terras, como antes fixeron. Até volven aos mesmos lugares que un día explotaron os romanos a trazar cuadrículas mineiras. A fraude das preferentes, a emigración da mocidade, a explotación dos nosos recursos por empresas estranxeiras, a limitación ou eliminación da nosa capacidade pesqueira, son o contexto que nos leva a ratificar a actualidade da obra de Bóveda, que xa defendía a existencia dunha banca pública galega, ou de Castelao cando denunciaba que as nosas xentes eran enviadas a emigración como paquetes teutóns, ou cando simbólicamente afirmaba que as sardiñas volverían se os gobernos quixesen. Todas estas lacras foron ideadas fora do noso país e son nos impostas desde gobernos alleos e os seus lacaios nas institucións galegas. Son unha mostra máis de que o futuro de Galiza pasa pola soberanía plena e pola autoorganización, como sinalaste xa, compañeiras e compañeiros, nos anos, nas décadas de 60 e 70, estando o centro de decisión no noso país, porque nunca virá de fora remedio ou esperanza. Por iso, neste 2013, máis dun cento de persoas demos en por en marcha a Iniciativa Galiza pola Soberanía, porque chegou o momento de pularmos por un Estado propio, de crearmos a República de Galiza. Ese será unha parte importante do noso traballo de agora en diante. É a nosa responsabilidade cos devanceiros e coas xeracións futuras. As galegas e os galegos que puxemos a andar Galiza pola soberanía aspiramos a levar adiante o dereito a iniciarmos un proceso de construción nacional que nos leve a unha situación de soberanía plena, a consecución dun Estado galego antipatriarcal, social, laico e radicalmente democrático con base nunha república. Por iso, pasado mes de xullo, presentamos publicamente esta iniciativa.
E convocamos a todas e todos os que, coma nós, consideren que debemos camiñar cara a República da Galiza a traballar canda nos por esta arela. Porque, como deixou escrito Daniel Castelao, Galiza é unha nación e, como tal, é soberana e ten dereito a se organizar sen máis límites que os derivados do respecto ao dereito igual das demais nacións. E, por conseguinte, non recoñecerlle o dereito de autodeterminación, inclusive para vivir con absoluta independencia, sería sempre un acto tiránico. Como en Quebec, Scotland, Cataluña, Euskal Herria, é o tempo do pobo, é o tempo de erguer a nación e rexer os nosos destinos. Escoitade, debaixo dos nosos pés estas pedras aínda gardan a calor dos pasos dos camaradas de Bóveda e de Castelao, os deles mesmos. Escoitade, entre estes muros ecoan aínda as súas palabras. Foron estadea, foron semente, son la varada que nos ilumina. Collamos a súa forza, camiñemos, agárdanos Galiza.